O Goberno de Noia impulsa melloras nas instalacións deportivas. Estase a actuar no Agustín Mourís e habilitaránse aparcamentos na praza anexa ao Alonso Rodríguez. Seguen os traballos de mellora no Concello de Noia. O rexedor local Santiago Freire precisou que estase a avanzar na mellora de determinadas prazas e vías de titularidade municipal do núcleo urbano. Neste momento estamos actuando na ampliación dunha praza na zona contigua ao pabillón Alonso Rodríguez, unha actuación que se está levando a cabo fundamentalmente co traballo dos operarios da Brigada de Obras e tamén o apoio de, servicio de empresa externa para complementar eses traballos. Esta actuación en concreto que se está facendo contigo ao pabillón Alonso Rodríguez vai a mellorar o número de prazas de estacionamento desa urbanización e tamén vai a mellorar o número de prazas de estacionamento dos usuarios do pabillón Alonso. A actuación implicou diferentes accións por parte dos operarios. Leváronse a cabo as actuacións de retirada de bordillos, reorganización da zona verde e nos próximos días vaise proceder aos traballos de pintado. Estáse, esperando a que frague o formigón e as actuacións que se desenvolveron ao longo das últimas semanas e iso vai a permitir que nun entorno onde existe unha demanda intensa, sobre todo de vehículos que participan nesas actividades deportivas ou vehículos que pretenden realizar algunha actividade nesa zona, pois van a haber incrementado o número de prazas de estacionamento das que se dispoñía anteriormente e aproximadamente vai a supoñer que ao remate da actuación queden habilitadas ali entre 30 e 32 prazas que permitirá dar tamén servizo ao Alonso Rodríguez e tamén haberá as correspondentes prazas reservadas para persoas con diversidade funcional. O Goberno noiés está a desenvolver obras no Agustín Mourís. Encaminhadas á implantación da aerotermia e, a mellora da eficiencia enerxética dentro dese pabellón. Estas actuacións únense a outras impulsadas polo Goberno local, como as obras que se están a realizar no tramo do Couto a San Breixo ou no Castro Lampreiro.